Ola, José Ángel. Cal é o teu QLZ e o teu QLA? Veña, bons días por aí. Veña, pois o meu QRA, como tu ben dixaches, o meu QRA é José Ángel. José Ángel por aí, vale? E o meu QRZ é 30 Alfa Charlie Alfa numeral 01. Ok? Ok. Cal é o teu QTH? Veña, o meu QTH é no Ayuntamiento do Corvo, é un pueblo aquí do Ayuntamiento do Corvo. Ok? Ok. Tes fillos ou fillas? Teño dous, unha nena e un neno, sí. Cantos anos teñen? Pois a miña nena ten 12 anos, e o neno 6. Gústalles a radio? Sí, eu sempre lles teño por aquí algún balti para eles, e, bueno, moitas veces xogamos a escondernos, a encontrarnos e cousas así. Sí, non hai caso, sí que lles gusta, sí. Podes decir a tua idade en que traballas? Vale, viña. Pois a miña idade son 39 anos. Si non falla nada, para febreiro faremos 40. E a traballar, eu son mecánico electrónico, de maquinaria industrial. E, por desgracia, bueno, pues levo un par de anos incapacitado por un accidente. Pero, bueno, sigo practicando e gustame estar ao tanto das novas tecnoloxías, pero a un nivel, pois, un pouco inferior do que solía facer por aí. Como chegaste a ser radioaficionado? E cando foi? Vale. Aunque son relativamente nin vello nin novo, que teño 39 anos, pois levo, creo que algún máis de 30 na radio. Empecé moi pequeno. Na miña casa, o meu pai era radioaficionado. Cando eu nacín, na miña casa xa había unha estación de radio. E o meu pai era albanero. E, bueno, por motivos, pois, puxose a traballar con un camión na Ruta Nacional e quedaron aí quietos os aparatos de radio. E eu, cando tiña 7, 8 aninhos, pois, empecé a encenderlo para falar con meu pai cando me chamaba de encender para falar con ele. E, bueno, daquelas había conversación en casi todos os canales. Nos canales falaban de gando, outros falaban de emisoras, e outros falaban de coches, e, bueno, me interesábame isto, gustábame, e, bueno, retomei daquelas así a cousa en plan un pouco xa máis serio, é a teoría de hoxe. Así que, pois, uns 30 anos máis ou menos que empecé, e, bueno, así serio, pois non sei, o mellor xa con 12 anos, 13, 14, xa facía os meus concursos, as miñas cousas. Sí, xa levo por aí uns 30 anos máis ou menos. Cando foi o accidente? Perdón, repíteme. Cando foi o accidente? Cando foi o meu accidente? Sí. O meu accidente foi, haberá un ano e medio, máis ou menos. O accidente foi antes, haberá uns 3 anos ou así. Hai uns 3 anos ou por aí que tuve un accidente, sí. Tes amigos na radio? Como? Repite? Tes amigos na radio? Sí, hombre, na radio sempre hai amigos. Sempre. Na radio sempre hai moitos amigos. É que máis te gusta da radio? Pois o que máis me gusta da radio é o compañerismo que genera. A
a ilusión de facer cousas novas, e cantos máis sexamos e máis participemos, mellor. O que menos? Bueno, que menos, quizá que non haxe moitas cousas que non me gusten, pero bueno, así algo que me molesta é que se faga un mal uso ou un desuso das cousas. Quero decir, que se monte algo para o uso de todos e que o use xente, pois, con deseos non apropiados. Pero bueno, é unha cousa que até hai que lidiar e, bueno, tampouco é que tal, pero sería así o que máis non me gusta, sí. ¿Podrías contar unha anécdota moi chula que te pasara? Unha anécdota así graciosa, bueno, máis ben unha personada. Estábamos aí unha vez para montar un repetidor no monte, eu andaba probando aquí na miña casa, como montara eu aquí, e bueno, quedáramos aí uns cuantos amigos na radio para tomar un café, e viña un amigo comigo, que eu collín e metí un repetidor con unha antena no maletero do coche, e dixenlle, bueno, pues vamos a probar a ver que tal funciona, queda posto aí na casa con unha antena moi pequeniña, eso en teoría non podía chegar moi lonxe, pero eu levaba comigo no maletero do coche. Entonces íbamos un diante do outro co coche, porque despois o meu compañeiro íbase, desde que tomáramos o café cos amigos, íbase ir para outro sitio, e íbamos, nada, andando, canto máis andábamos, aquilo sempre chegaba igual, o sea, era sempre a mesma sinal, e dicíame, caramba, pois sí que funciona ben eso, é que vaya alcance ten, en canto poñamos no monte, Dios, a donde chegará eso? E claro, o aparato viña con nós, íbamos un diante do outro e o aparato viña con nós. Qual foi o contacto máis difícil que fixeste? O contacto máis difícil? Bueno, houve contactos de longa distancia que resultaron complicados por sobremodulacións, é o peor que che pode pasar, que intentes facer un contacto e que haxa moitas sobremodulacións e teñas que repetir o mismo moitas veces, pero bueno, eu creo que o contacto máis difícil ainda me está sendo hoxe difícil. O contacto máis difícil hoxe é con un compañeiro aquí da radio que vivimos a uns 15 kilómetros, que parece increíble, e é un dos contactos máis difíciles porque non damos encontrado o porqué nos sucede unha cousa que, bueno, unhas canales máis arriba, outras máis abaixo, hai unhas diferencias impresionantes, incluso hasta chegarnos a non oír. Entón, para mí, eso, hasta agora, creo que foi o máis difícil que me ocorreu. Cal sería a túa maior ilusión en relación coa radio? A ver, perdona, repíteme outra vez. Cal sería a túa maior ilusión en relación coa radio? Cal sería a miña maior ilusión coa radio? Sí. Bueno, pois a miña maior ilusión, porque dos que andamos así nun entorno arrimado ao que é a radio, eu son un dos máis xovens, entre outros 2 ou 3 que somos máis ou menos todos dunha idade, os seguintes pois son todos maiores, e a miña maior ilusión gustaríame que a xente posterior a mí, ou sea, máis nova que a mí, se seguira involucrando na radio e lle gustara, e que, oye, cando os que xa somos algo máis maiores, pois tiñamos que ir non deixando isto, pero utilizando menos por outros motivos, pois que quedara sempre alguén aí que reivindicara que isto existe. Que lle dirías á xente que está escoitando para animala a probar como é a radioafección? Bueno, eu máis que dicirlle, gustaríame que practicaran. O sea, a mí non me importa que veñan aquí, que explicarles como funciona, que vexan o que hai, pero que sí que lles diría que proben. Que se lles gusta isto, que proben, que busquen sempre, ha de haber alguén que deixe mostrar, que deixe ver, e que ensine, ou que intente, por lo menos, explicar o mellor posible como funciona isto, e que deixen practicar. É moi importante.
a labor de que vos deixen practicar os máis novos ou os que queren empezar, pois é moi importante. Claro, hai veces que son aparatos custosos e, claro, non hai a veces acceso, pero sempre hai a maneira de... hai que buscar sempre a maneira, se algo nos gusta, de poder levarlo a cabo. Entonces, pois, é unha cousa que podemos facer para toda esta xente que lle guste, que queira empezar. Eu sempre me ofrezco a deixarlle o que faga falta para que empece sin ningún problema. É un honor, como non, colaborar con todo isto e escoitar esta xente nova aquí pola radio e esperemos que non seña a última vez, que haxa outras moitas, vale? Un saúdo, 7351.